Ola, vou vos falar do libro sobre a eutanasia e en realidade é un título que é moi sincero ao respecto de cal vai a ser a temática que se vai analizar nel, do que se trata, e de ofrecer unha introdución accesible a todo lector, que sexa clara e comprensible, e que, mantendo o que eu creo que é o espírito dos alicerces, mantendo máis que nada unha incitación á reflexión por parte do lector, máis que ofrecer un elenco de respostas que se amosen como se fose unha verdade obxectiva ao respecto, neste caso, do tema da eutanasia. Entón, en primeiro lugar, o que me parecía relevante era facer unha clarificación conceptual dos principais termos que hai que ter en conta para saber de que estamos falando. Nesa medida se clarifica o que son as prácticas eutanásicas, a eutanasia propiamente dita e o suicidio asistido, respecto que de outras que habitualmente levan o calificativo de eutanasia, como son a recusa do tratamento, a limitación do esforzo terapéutico e a sedación paliativa, que me parece que confunden en certo sentido o debate e nos afastan de poder atopar unha solución satisfactoria ao problema que se formula. Por outra banda, tamén me parecía relevante facer unha introducción, unha breve presentación das poucas legislacións que hai nos estados e que nos cales hai a despenalización de eutanasia, fundamentalmente os pioneiros que son Holanda e Bélxica, para ver baixo que condicións esta práctica está despenalizada. De igual maneira, poderedes atopar un capítulo dedicado exclusivamente á formulación dos argumentos principais, tanto a favor como en contra, que se poden atopar na vasta bibliografía que se dedica ao tema. Intentei, na medida do posible, que estes argumentos fosen explicados dunha maneira aséptica e neutral para que o lector non se vise condicionado pola posición particular do autor, pero me parecía un pouco case hipócrita que a opinión ao respecto de eutanasia non aparecese no libro. En ese sentido, hai un último apartado a modo de conclusión onde se establecen non só os fundamentos filosóficos sobre os cales me baseo para chegar a unha conclusión, como a miña visión particular de en que medida das razóns que xustifican que a eutanasia poida ser despenalizada. E se pode atopar un elemento diferenciador respecto de outros libros que se dedican ao tema, pois non se pode atopar na temática inicial, onde se intenta inserir o tema de eutanasia noutro maior, onde creo que o comprende, máis ben, que me parece que é necesario que teñamos por lo menos unha idea, que comecemos a reflexionar ao respecto del que é o tema da morte, porque, como imagino saberedes, eutanasia significa boa morte, e do que se trata é de facilitar ás persoas que teñan unha morte digna e libremente elixida. Quizáis o feito de non dar unha resposta satisfactoria a como queremos morrer e a sacralizar a vida antes que calquera outro principio leva a que gran parte dos estados occidentais, principalmente, teñan graves dificultades para introducir a eutanasia nos seus códigos legais. Me parece que isto é algo que teñen resolto nos estados pioneiros na regulación de eutanasia, como son Holanda e Bélxica, que xa nos levan varios pasos por diante. Se está falando de outro tipo de debates en relación máis que nada cos dereitos a unha morte digna por parte das crianzas ou por parte das persoas que teñen problemas de discapacidade mental. E espero que o libro vos poida axudar a ter unha opinión persoal e autónoma